O viño é para beber, conversar e soñar. Son verbas do pregoeiro que reflicten ben o ambiente que se viviu na 34 edición da Feira de Chantada. O viño é cultura, o viño é civilización. E o viño temos que tamén apreciálo como un patrimonio colectivo. Non é só dos adegueiros, é de todos. E o viño tamén hai que degustálo, bebelo con devagar. A subzona de Chantada, unha das cinco da Ribeira Sacra, conta con 17 adegas, 13 delas presentes na feira. Llevamos con la bodega 9 años, estamos situados en San Pedro de Líncora, hacia Caída, hacia Miño. No solo hacemos un tipo de viño, que es un xoven, tinto xoven, elaborado con o 75% de uva vencía y 25% de otras variedades aproximadamente. Son tintos jóvenes que non están pasados por barrica. Unha colleita excelente que puideron catar durante os 3 días de certame os milleiros de persoas que aproveitaron o bo tempo para visitar Chantada. É a primeira vez que veño, é moi ben, a verdade é que sí, para repetir. Sí, sí, sí. Moito ambiente, moita xente, moi ben. Mencía é un viño diferente, é outra cousa, non? E eu penso que cada ano están mellorando moito, están avanzando moito. A mí me gusta porque é moi suave o paladar. Así moi, entra moi ben. Para acompañar os caldos e no xantar, o polvo segue a ser imprescindible. Somos vendedores, tenemos unha cafetería en Ponferrada, con lo cual venimos a probar, a degustar el vino e el pulpo, sobre todo. Un dos adegueiros veteranos aportou a feira 2.000 litros de mencía e 1.000 de godello con uva propia, que cultiva nos peares. Cada zona ten un sabor distinto. Eu penso que é un viño que é moi afrutado, cunha acidez, ao mellor, un pouquinho baixa, máis nada, ten un aroma moi bon. Cada un dos adegueiros recibiu un agasallo de mans das autoridades convidadas á feira. As 13 adegas que se presionaron aquí teñen unhos caldos este ano excepcionais, como todos os viños da Ribeira Sacra, porque hai que ter en conta unha cousa, que ve un ano excepcional para coller unha uva moi ben madura e que madurou todo un tempo. Os resultados da cata oficial e da cata popular, novidade deste ano, coñeceranse pasados uns días.